Amigas y amigos, pode haber quen teña tantas, pero non máis credenciais que Paco Jorquera para poder decir, como digo, que Jorquera é persoa na que se pode confiar. E por eso, e como decía ao comenzo, é para min unha honra presentar ao candidato á presidencia da Xunta polo BNG, Francisco Jorquera, e con él deixolles a todos vostedes. Moitas gracias. Ben, eu case vou usar isto porque son un pouco máis baixo que Guillerme, simplesmente un pouco máis baixo. Bo día a todos e a todas, grazas pola vosa presenza, grazas ao Foro Europa Tribuna Galicia, Nova Economía Forum, polo seu amável convite, e grazas a Guillerme por esa presentación tan amável, dado que fixo mención a unha das miñas aficións, que a música dos Beatles venme a memoria, dado que celebramos os 30 anos do BNG, unha canción que se titula The Long and Winding Road, o longo e retorto camiño, pero un longo e retorto camiño para chegar a bo fin, sin ningún tipo de dúbidas. Ben, ao longo da miña intervención vou intentar sintetizar a proposta programática do BNG resumindo-a en dous grandes apartados. Dos grandes apartados que están, ademais, claramente interrelacionados entre sí. Son partes complementares da mesma proposta global. Unha alternativa para unha saída galega e social á crise económica e unha alternativa para defender e reforzar o noso autogoberno para que Galiza poida decidir. Permítanme, dado que estamos nun foro de economía, que lle dedique unha especial atención ao primeiro apartado. E creo que xa hai demasiadas evidencias de que as políticas de recortes non serven para sair da crise económica. Difícilmente se reactivará a demanda interna con medidas que reducen a capacidade de consumo o poder adquisitivo de amplos sectores da poboación. Difícilmente haberá crecemento se se renuncia a políticas anticíclicas. O efecto reactivador do investimento público para que actúe como locomotora da recuperación e dificilmente gañarase en competitividade, degradando aínda máis o factor traballo, pois neste eido sempre haberá quen produza máis barato e unha forza laboral precarizada e mal remunerada e incompatível con actividades que aporten maior valor engadido. As políticas de recortes só traen consigo máis recortes, só contribúen a alimentar unha espiral perversa. Os recortes deprimen aínda máis a economía, coa depresión da economía cae a recaudación e dispáranse algúns capítulos de gasto, como propoñer un exemplo a cobertura ao desemprego. A consecuencia é que non se equilibran as contas públicas e ente isto que nos propón o Partido Popular, máis recortes. En definitiva, alimentar un círculo vicioso, unhas políticas que non serven para sair da crise. Simplesmente, sérvense da crise como pretexto para impoñer un modelo social e económico máis inxusto a costa de empobrecer a maioría social. Unhas políticas que, ademais, só benefician o capital financeiro e as grandes empresas exportadoras. Unhas políticas que non prexudican só os traballadores asalariados, prexudican aos autónomos, as pequenas e medianas empresas e, en xeral, a todas as empresas vencelladas á economía productiva e a evolución da demanda interna. Por iso, o BNG considera que é necesario un cambio radical na orientación da política económica. Unha política económica que mobilice os recursos públicos nunha dirección, poñer o país a producir, defender e desenvolver os nosos sectores productivos para crear emprego. Para facelo posible, Galiza necesita un goberno que defenda un cambio de rumo, un goberno que plante cara aos recortes dictados polo Estado e que estableza outras prioridades no seu ámbito de competencia. O noso xuízo,
5 deben de ser os peares sobre os que se ten que asentar esa nova política económica. Primeiro, concentrar o esforzo de aforro na reducción drástica do gasto superfluo e improductivo. Segundo, actuar sobre o sistema impositivo demandando un maior esforzo fiscal a que máis ten para obter recursos que permitan atender estas políticas. Frente ao tópico de que máis impostos significa máis paro, os dados demostran que en Europa son os países cunha fiscalidade máis avanzada, os que mostran máis solidez económica, teñen mellores índices de benestar e unha tasa máis alta de ocupación. Ademais, un sistema impositivo, progresivo, que contribúa a unha mellor redistribución da riqueza, preserva a cohesión social, imprescindível para acadar un crecemento sostível. No Estado español, o desequilibrio das contas públicas, motivado pola crise económica, non ten a súa causa nun gasto público excesivo, por moito que haxa que ser moi rigurosos, sempre, no uso dos recursos públicos, senón na política de desarme fiscal practicada nas últimas décadas. Así, mentre o volume de gasto público no conxunto do Estado español, no conxunto das administracións públicas e organismos e entidades dependentes das distintas administracións públicas no Estado español, é inferior en 66.000 millóns de euros o ano a media dos Estados europeos, correxida por Producto Interior Bruto, o volumen de recaudación pública é inferior en 86.000 millóns de euros. Según Eurostat, o Estado español xa está a cola da zona euro en recaudación en relación ao Producto Interior Bruto. E a razón é un sistema fiscal inxusto que fai requer o esforzo impositivo sobre as clases medias e as clases baixas, mentre o esforzo fiscal das grandes rentas é claramente insuficiente no Estado español e o Estado español está á cabeza de Europa en fraude e evasión fiscal practicada, ademais, sobre todo, polas grandes empresas e as grandes fortunas. Onte mesmo coñecíamos un informe dos técnicos de Facenda que decía que simplemente reducindo o volumen de fraude fiscal no Estado español até equiparalo á media europea, sería posible ingresar anualmente 38.500 millóns de euros máis, que equivale á cantidade que se asigna no proxecto de orzamento xerais do Estado por ano 2013 o pago de intereses da débeda. E esta situación que estou describindo afecta ás comunidades autónomas, dado que o modelo de financiación das comunidades de réxime común fainas dependentes das transferencias do Estado, e estas son cada vez máis insuficientes debido á política de desarme fiscal practicada polo Estado español. Por iso o BNG aboga por un novo modelo de financiación para Galiza, un concerto económico que permita que Galiza poida xestionar de xeito integral e con plena capacidade normativa os recursos fiscais xerados no noso país. Pero, mentre non se implante este novo modelo, demandaremos do Estado unha reforma fiscal que incremente a progresividade do sistema impositivo e actuaremos na mesma dirección sobre os impostos propios e tramos cedidos dos impostos estatais. En terceiro lugar, terceiro grande pear desta nova política económica, un sector financiero ao servizo da economía productiva. A dificultade de acceso á financiación segue a ser o principal obstáculo que dificulta a recuperación, que estrangula a multitude de pequenas e medianas empresas. Unha situación que non solucionou a recapitalización da banca privada con recursos públicos, nin as sucesivas reformas do sector financiero que están contribuindo a crear no Estado español un auténtico oligopolio neste sector. Por iso o BNG propón a creación dun banco público galego, unha ferramenta imprescindível para restaurar os fluxos de crédito e reactivar a economía productiva, pero ademais unha ferramenta imprescindível para asegurar que o aforro dos galegos se invista en Galiza e contribúa ao desenvolvemento do noso país. Cuarto pear da nova política económica, defender e desenvolver os nosos sectores productivos para crear emprego. Galiza é un país que ten extraordinarias potencialidades productivas. Somos un país rico en recursos, cunha cultura de traballo extraordinariamente arraigada, con demostrada capacidade de emprendemento.
Para pôr o país a producir é necesario ter a frente un goberno que crea no país, decidido a mobilizar todas as súas capacidades productivas. Un goberno que comprenda que o sector primario e o sector industrial son estratégicos para Galiza. Galiza sofre agora a ensoñación e as consecuencias desta ensoñación, unha ensoñación que asociaba modernidade a abandono do campo. Todo país avanzado fixo da modernización e transformación do seu sector primario, non da súa destrucción, un pear do seu desenvolvemento. Un sector primario que, ademais, en Galiza, debe de servir de soporte ao complexo mar industrial e unha potente industria agroalimentar. É preciso superar a sí mesmo a ensoñación da que nunca participou o BNG, que asociaba modernidade á era posindustrial. Non pode haber un potente sector terciario se non hai un potente sector primario e un potente sector secundario. Os países máis industrializados son tamén os máis resistentes á crise, pois a industria ten máis capacidade de xeración de emprego, está vencellada a actividades que xeran coñecemento e valor engadido e ten un impacto positivo á hora de equilibrar a balanza comercial. Hai que apostar, por tanto, polos sectores con maior impacto no cambio de patrón de crecemento, as empresas vencelladas á sociedade do coñecemento, o desenvolvemento de economía social ou o desenvolvemento de economía verde, por citar uns exemplos. Doutra banda, é necesario atender a industria tradicional, como a automoción e a construcción naval, pola súa importancia na xeración de emprego e o seu potencial exportador, favorecendo a súa diversificación e renovación tecnolóxica. En todos estes sectores, ademais, Galiza ten un grande potencial que exixe, na maioría dos casos, ter a determinación de remover decisións políticas que limitan o desenvolvemento das súas capacidades productivas. E para industrializar o país, Galiza tamén debe poder aproveitar no seu lexítimo beneficio a súa condición de grande produtor eléctrico. Por iso reclamamos que Galiza poida fixar tarifas propias que favorezan a localización de industrias no noso territorio, favorecéndonos da nosa condición de excedentarios na produción de electricidade de gran produtor eléctrico. E por último, o quinto e último pear desta nova política económica, afortalar os servizos públicos e as políticas sociais. Os servizos públicos e as políticas sociais son indispensáveis para asegurar a igualdade e a cohesión, son imprescindíveis para facer posible unha saída socialmente sostíbel á crise económica, pero ademais son tamén un xacemento de emprego. Afortalando os servizos públicos, estaremos contribuindo tamén á reactivación da economía. E segundo grande apartado da nosa proposta programática, un apartado totalmente interrelacionado con estas bases dunha nova política económica que acabo de explicar, unha alternativa para defender e reforzar o noso autogoberno para que Galiza poida decidir. A crise económica suscitou un debate sobre o futuro do modelo de Estado. Un debate moitas veces interesado. Úsase a crise como pretexto para recentralizar o Estado. Unha posición que se sustenta en apriorismos ideolóxicos e en intereses políticos e económicos, pois os datos desminten rotundamente os que justifican esta centralización apelando a que o Estado das autonomías é insostíbel. Esta crise non axerou o déficit público nin a débeda pública, sino que o déficit público e a débeda pública son consecuencia da crise, que é distinto. Pero aínda así, a porcentaxe de déficit e de débeda pública atribuíbel ás comunidades autónomas é sensiblemente inferior á porcentaxe de gasto público que teñen a responsabilidade de xestionar. Por tanto, o problema non está situado nas comunidades autónomas. E o BNG ten claro que se oculta tras esta ofensiva centralista. Como decía antes, a dereita válese da crise como pretexto para intentar impoñer o seu modelo. Un modelo que no económico procura unha maior concentración da riqueza e do poder económico, só hai que ver
cómo se está reestructurando el sector bancario para crear un auténtico oligopolio con sede en Madrid a costa de empobrecer a mayoría de la sociedad. Un modelo que no social pretende desmantelar los servicios públicos y las políticas sociales. Y esa es precisamente la razón de la ofensiva centralista. Necesitan concentrar el poder político para que sea posible concentrar ainda más la riqueza y el poder económico, no social y no territorial. E necesitan más centralismo, imponiendo a las comunidades autónomas brutais recortes, co aplauso en Galiza además do señor Feijó, para desmantelar os servizos públicos e as políticas sociais, dado que das comunidades autónomas depende en grande medida o gasto social. Por iso, para que sexa posible unha saída galega e social á crise, é necesario avanzar na dirección contraria, defender e reforzar o autogoberno, dotar a Galiza de amplos espazos de libre decisión. É de recibo cando nunca na historia de Galiza houve tantas persoas en traballo que aspectos tan importantes para sairmos da crise en Galiza, para xerar emprego en Galiza, como destino do noso aforro, do noso sector naval, da nosa pesca, do noso sector leiteiro, se decida en Bruselas e Madrid. Que Galiza non teña capacidade de decidir sobre estes aspectos vitais da súa economía. Para reforzar o autogoberno, o BNG propón o desenvolvemento e ampliación das actuais competencias. A participación directa de Galiza en Europa en todos os asuntos que afectan as súas competencias e intereses. A supresión da administración periférica do Estado, das delegacións e subdelegacións do Goberno, de xeito que a administración galega actúe como administración única no seu territorio. E a supresión das deputacións provinciais. É lógico que en 30 anos se tivese desenvolvido un novo modelo de organización político-territorial do Estado sen antes revisar o modelo preexistente. Son eficaces administracións que destinan grande parte do seu orzamento a gasto corrente, destinando só unha parte mínima ao investimento e a prestación de servizos. Son eficaces administracións que apenas xeran ingresos para cubrir as súas necesidades, dependendo das transferencias de outras administracións. A supresión das deputacións provinciais significaría un aforro de 400 millóns de euros só en Galiza. E por último, para reforzar o noso autogoberno, como xa dixen, un novo modelo de financiación, un concerto económico que asegure a plena autonomía fiscal de Galiza. Os dados demostran que o Estado recada en Galiza polos distintos conceptos impositivos moito máis do que transfire a Galiza para financiar as competencias e servizos transferidos. Os dados tamén demostran que as comunidades que teñen autonomía fiscal plena son as que teñen tamén mellores indicadores económicos. Permítanme que conclúa cunha última reflexión. Decía antes que defender e reforzar o autogoberno é necesario para que sexa posible unha saída galega e social á crise. Esta crise demostra que a ausencia de soberanía conduce na práctica a ausencia de democracia e a ausencia de xustiza social. Conduce o que estamos vendo todos os días no Estado español e na Unión Europea, a que as decisións se tomen en ámbitos que non emanan da vontade democrática dos povos, en ámbitos que non teñen en conta as súas necesidades e lexítimos intereses, en ámbitos sometidos aos dictados dos grandes poderes económicos, dos grandes poderes financieros que provocaron esta crise. Pero ademais, o Estado español está en reformulación. O café para todos está en revisión. Durante todos estes anos, exercín como portavoz do BNG no Congreso dos Diputados. En Madrid fálase de suprimir ou fusionar autonomías. En Madrid fálase de reducir a autonomía política a unha simples autonomía administrativa. Pero ninguén se atreve a discutir que Euskadi e Cataluña teñen que ter un trato diferente. Ninguén discute que nese proceso de reformulación do Estado, Euskadi e Cataluña, pola súa condición nacional, van ter outro estatus político, van contar con máis capacidade de decisión. E Galiza é nación como Euskadi e Cataluña. Ou se prefiren
que fale en termos constitucionais é unha nacionalidade histórica como Euskadi e Cataluña. De feito, o Estado das Autonomías existe porque existe Galiza, porque existe Euskadi, existe Cataluña. E para Galiza non é menos importante que para Euskadi e Cataluña ter maior capacidade de decisión. Da sociedade galega vai depender que Galiza teña un goberno que defenda o seu país, que reclame un novo estatus para Galiza, que reclame o mismo tratamento que seguro que van ter Euskadi ou Cataluña, ou ben que nesa reconfiguración do Estado Galiza baixe a segunda división. Moitas grazas. Eu quería facer a seguinte pregunta en nome de dos pequenos medianos empresarios e autónomos, coincidindo coa necesidade. Hai algo que creemos que é moi importante, que é o tema da comercialización, pero tanto dos sectores agrarios, alimentarios. Pues desde os poderes públicos apoiar as empresas para mellorar os seus sistemas de comercialización e as súas canles de comercialización. Creo que é algo moi importante, como é moi importante combinar iso con, desde os poderes públicos, crear unha imaxe de calidade. Por exemplo, se falamos de produtos alimentares, a imaxe de calidade que teñen os nosos produtos son extraordinarias. Claro, pero é un factor que se o sabemos aproveitar nos pode permitir competir en mellores condicións, pero iso entra en contradiccións, por exemplo, con medidas como a que se aprobou no Parlamento Europeo a proposta dunha eurodiputada galega do Partido Popular que defende que dos produtos marisqueiros ou dos produtos da pesca artesanal desapareza a denominación de orixe, desaparece a referencia de onde ese produto foi capturado e en que datas. Por lo tanto, fortalecer tamén unha imaxe de calidade dos nosos produtos, eu creo que eso é algo no que Galiza ten unha extraordinaria potencialidade para competir, e favorecer en Galiza o consumo de produtos galegos. Eso tamén é un xeito de sair da crise, que os galegos e as galegas nos apoiemos entre nós, e polo tanto que desde os poderes públicos se incentive o consumo por parte dos galegos e das galegas de produtos galegos. Eu, frente ao tópico presuicioso de que o nacionalismo se cura viaxando, pois nas miñas viaxes o que me reafirmei máis é na miña condición de nacionalista. E, por exemplo, vexo que por Europa adiante hai unha extraordinaria cultura de posta en valor do produto local, de defensa e valorización do produto local e de consumo do produto local. E en Galiza moitas veces padecimos políticas que nese aspecto é tanto como tirar sistemáticamente pedras contra o noso tellado. Creo que, polo tanto, as liñas terían que ser estas que expuxen moi resumidamente. Que se debería hacer a corto plazo para crear empleo? A corto plazo para xerar emprego? Vamos a ver, que non hai unha vareña máxica. Desde logo o Bloque Nacionalista Galego non vai concurrir estas eleccións dicindo que en tres meses vamos a crear 25.000 empregos e que nun ano 250.000, porque sería demagoxia total e absoluta, non? Home, podería haber remedios fáciles, non? O señor Feijó, por poñer un exemplo, anunciou un plan con unha dotación, se non me confundo, de 30 millóns de euros para crear 30.000 postos. Estou falando de memoria, non sei se eran 30.000 postos de traballo en Galicia, pois eu non sei se collerlle idea a Feijó, en vez de que sexan 30 millóns, que sexan 300, que entón xa tiñamos pleno emprego. Pero o BNG non vai caer nesas demagoxes. O BNG o que vai a explicar é cal debe de ser a orientación das políticas públicas que desde o noso punto de vista deben de contribuir a xerar emprego. E iso pasa por desenvolver as capacidades productivas do país, iso pasa por dotar o país de instrumentos imprescindibles para a financiación da súa economía productiva,
como un banco público galego. O noso sector financiero está en liquidación, está a punto xa de ser vendido enteiro ou troceado a precio de saldo a bancos foráneos ou a fondos de inversión foráneos. Eu non estou de acordo co modelo de negocio polo que apostaron as caixas e que levou a situación que todos coñecemos, pero inda que non este de acordo con ese modelo de negocio, pregúntome, por poñer un exemplo, que pasaría no Estado español se o Banco de Santander ou o BBVA son absorbidos polo Citigroup ou polo Barclays Bank. Habería unha convulsión política e social, porque para un país é imprescindible ter un sector financiero propio para a financiación da súa economía productiva. Por eso, para nós, unha prioridade é un banco público galego. Por lo tanto, eu o que podo explicar é cales teñen que ser as prioridades nas políticas públicas para que realmente contribúan a xerar emprego, para que realmente contribúan a impulsar a economía productiva para sair desta crise. E o que non podo facer é prometer en 2 meses crear 20.000 postos de traballo porque o BNG non practica esas demagoxas. Le preguntan tamén cuál es la postura del BNG respecto al tratamiento de los residuos sólidos urbanos. Pues consideramos que hay que apostar pola reciclase e reutilización e, polo tanto, incineración cero. Ten que haber un cambio total e absoluto na orientación das políticas de xestión de residuos no ámbito galego. También le preguntan si tiene alguna opinión o por qué cree que el presidente Feijóo se resiste a colgar en la web los convenios con Pemex. Pues es una buena pregunta. É unha boa pregunta, porque para evitar calquer tipo de dúbida, eu desexo que eses contratos se confirmen, porque sería unha boa noticia para Navantia, sería unha boa noticia para Barreras, e inda que a construcción deses dous floteis significaría paliar nunha parte moi pequena todo o emprego destruído no sector naval nos dous últimos anos. Pero moi desexo é que eso se confirme, porque sería, inda así, unha boa noticia. Cal é o problema? O BNG non desconfía por mala fe, se me permite introducir esta categoría máis propia da moralidade que da política, e que o señor Feijóo anunciou como firmes a contratación de 7 remolcadores e que ademais os estaleiros galegos participarían tamén no proceso de construcción de outros 7, inda que non se construirían íntegramente no noso país. Agora xa sabemos que simplemente a empresa Pemex invitou os asteleiros galegos a presentar unha oferta e iso está pendente de concurso e, polo tanto, non hai ningún contrato en firme a ese respecto. O señor Feijóo anunciou que Ourense iba a ter unha fábrica de vehículos eléctricos que iba a xerar 1.500 postos de traballo e que xa tiña que estar a funcionamento a día de hoxe e non se soubo máis desa fábrica. E así podería seguir. Pero cal é o problema? O problema é que as informacións que chegan de México, e o único que hai que facer, ele era prensa mexicana, e eu preocupei-me, antes de facer unha valoración pública este respecto, de ler a prensa mexicana, gracias a internet, por suposto, ¿no? E as informacións que chegan de México son, primeiro, que eses buques se van a adxudicar a través dunha licitación internacional, a través dun concurso. Se é así, ese contrato non é firme. As informacións que chegan de México din que realmente o que houve foi, por parte desta filial PMI, un preacordo para que as instalacións de Barreras e de Navantia estén disponibles para, en caso de que sexan as ofertas finalmente seleccionadas, se poidan construir aí os buques. Eso que din as informacións que veñen de México, pero por parte de altos cargos de Pemex. En un país democrático, se hai calquera dúbida a respecto do que se anuncia, o que hai que facer é dar toda a información. O BNG leva demandando, xa no que se refire aos contratos anteriores que se proporciona ao Parlamento Galego toda a información e non se proporcionou. Se hai dúbidas, un presidente o que ten que facer é comparecer ante o Parlamento Galego e explicar en detalle a situación, así como se funciona nun país democrático, e como o Parlamento Galego está disolto pola convocatoria electoral, comparecer, por tanto, a Diputación Permanente, non o fixo. E se hai dúbidas, que colgue eses
contratos na página web da Xunta de Galiza para que todos os podamos coñecer, somos maduros e valoremos, polo tanto, se estamos a falar de contratos en firme ou estamos a falar de outra cousa. Polo tanto, quen ten que responder porque elude dar esa información é o señor Feijóo, que hoxe lin na prensa que ven cunhas disculpas que eu non acabo de entender. Porque se eses contratos os presenta ele, se suscriben en sede pública, como recurre agora a privacidade das empresas para decir que non se pode dar esa información? É que é unha contradición evidente. Presentounos el, anunciounos el, suscribironse en sede pública. Polo tanto, eu creo que ten que explicar o señor Feijóo por que non quere facer públicos eses contratos. Pues cambiando de tema, pero no de protagonista, le preguntan cómo valora el papel del presidente Feijóo en la conferencia de presidentes autonómicos que se va a celebrar hoy en Madrid en la sede del Senado. Pues acorde con su papel desde que ganó Rajoy a selección xerais. Actuar como delegado do Goberno Central e non como representante dos intereses de Galicia. O señor Feijóo admite que o actual sistema de financiación é negativo para Galicia. Pero di que non hai que tocarlo para non crearlle un problema ao Estado. Onte mesmo, presidentes de distintas comunidades autónomas eran críticos co proxecto de orzamento xerais do Estado. E estou a falar de presidentes de comunidades autónomas gobernadas polo Partido Popular. O señor Feijóo interveu en defensa dos presupostos de Rajoy, pese a que reducen de maneira significativa o investimento en Galiza e inciden nunha estrategia de recortes antisociais que nos está levando a esta auténtica depresión económica. Pois creo que o señor Feijóo está actuando de xeito consecuente a como actuou ao longo de todo este tempo e, sobre todo, desde que en Madrid goberna un partido da súa mesma cor. Actuar como representante das posicións de Rajoy en vez de defender os intereses de Galicia. Ya enfocando a las elecciones del próximo 21 de octubre, hay dos cuestiones que le traslado, que están relacionadas con el desánimo, el desprestigio, la desafección respecto a la política que se observa en buena parte de la sociedad. Y las dos preguntas que le traslado son distintas, pero relacionadas con eso. La primera, ¿qué cree que se debería hacer o qué piensa hacer el BNG para abrir las puertas de las instituciones a una mayor participación de la ciudadanía? Y la segunda pregunta, que le decía, tiene que ver, pero es un poco distinta, ¿si cree que eso puede incidir en el grado de participación en las elecciones del día 21 de octubre, ese proceso de desafección o desánimo, como le quiera llamar? Vamos ver, es comenzo pola segunda parte da pregunta. Non sei se pode incidir, simplemente estou convencido de que sería mau que incidise, por unha razón. Eu comprendo que exista ese desánimo en moitos sectores da sociedade, froito de políticas imperantes que sacrifican os intereses da maioría da sociedade, pois os intereses dos grandes grupos económicos, froito de experiencias como a que acabamos de vivir nas eleccións xerais, onde triunfa un partido que logo aplica todo o contrario do que se comprometeu na campaña, froito do seu afecto que provocan políticas onde os intereses da xente están total e absolutamente supeditados pois os intereses deso que se chama mercados e baixo o cal se agochan os intereses dos grandes grupos económicos. Pero non todas as políticas son iguais e non todos os políticos son iguais. E esa situación só se pode modificar, só se pode revertir desde o ámbito político apostando por políticas alternativas, por políticas diferentes. Eu creo que é moi importante que a sociedade faga o que fixo en Galiza, ademais dun xeito exemplar, por exemplo, no último ano, mobilizarse, facer ouvir a súa voz na rúa. En Galiza unha resposta extraordinaria ás distintas convocatorias de folga xeral, ás distintas mobilizacións convocadas contra os recortes. O exemplo de Portugal demóstranos como, a través da presión social, tamén se consigue facer recuar aos gobernos que practican estas políticas. Pero, aparte deso, os cidadáns teñen que exercer un instrumento precioso que teñen na súa man para castigar os que practican estas políticas e para apostar por políticas alternativas e diferentes que o exercicio do dereito ao voto. Eu creo que ninguén
ignora que se o Partido Popular gaña as eleccións en Galiza, se vai sentir lexitimado para seguir que a política de recortes. E o que se nos prepara, eu creo que o coñece xa toda a sociedade galega. Un recortazo no sistema de pensións. Eso que vai vir despois das eleccións galegas. Por lo tanto, as eleccións galegas non só en Galiza nos poden permitir cambiar un goberno que foi enormemente lesivo nas súas políticas para as necesidades do noso país, sino que nos poden permitir tamén mandarlle un aviso moi forte ao Partido Popular a nivel de Estado para poñer freo a esta ofensiva. Polo tanto, animaría a xente a que transforme o seu descontento nunha actitude activa de aposta por políticas alternativas. O BNG está total e absolutamente a favor de profundizar na democracia. E para profundizar na democracia, nos consideramos que é necesario tamén reformas. Por exemplo, dotar a Galiza dunha lei de consultas populares, de xeito que cuestións que sexan básicas para o futuro da sociedade se sometan a consulta e, en última instancia, polo tanto, a decisión recaiga no conxunto da sociedade e o goberno se someta ao que decida na sociedade nesa consulta. Reformas como unha reforma da lei electoral que asegure que o Parlamento galego sexa fidel reflexo da pluralidade política e social existente na nosa sociedade, transformando Galiza nunha circunscripción electoral única, eliminando a barreira do 5% por acceder ao reparto de escanos, por poñer un exemplo, e mellorando mecanismos de participación directa como as iniciativas legislativas populares. Nesta legislatura que houve que vende concluir, o Partido Popular utilizou a súa maioría absoluta para meter no caixón iniciativas legislativas populares que tiñan o aval a asinatura de dúcias de miles de galegos e que nisiquera puderon debatirse no Parlamento galego. Por lo tanto, estamos a favor dunha democracia máis participativa con instrumentos como as iniciativas legislativas populares e as consultas populares. Iago Soto percibe un programa económico, en su programa económico, un cierto alineamiento con el programa que plantea Esquerda Unida. Le pregunta, la pregunta que le plantea es si no sería momento de presentar un proyecto común de izquierdas, basado sobre todo en la descentralización del Estado, y si no es viable en esa misma línea una unión BNG Esquerda Unida. Bueno, non sei se o noso programa económico presenta un alineamiento con Esquerda Unida ou Esquerda Unida presenta un alineamiento con as propostas económicas do BNG, porque as propostas contidas no noso programa o BNG se leva defendendo desde hai moito tempo. Pero por poñer un exemplo que eu saiba, Esquerda Unida e a coalición pola que concurre en Galiza non defende un cambio no modelo de financiación ni un concerto económico para Galiza. Nin está insistindo na necesidade de reforzar o autogoverno, precisamente nun contexto de profunda centralización do Estado, onde, polo tanto, é máis importante que nunca defender políticas que poñan freo a esa dinámica. Que eu saiba, Esquerda Unida e a coalición pola que concurre en Galiza, pois non defende esas cousas. Nese sentido, pois o Bloque Nacionalista Galego é unha forza política que ten o seu propio proxecto, o seu propio ideario, e o presenta como tal a sociedade galega, porque ademais defendemos cuestións que en Galiza só representamos nos, a necesidade de avanzar no autogoverno, porque é clave, insisto, para sair, para que sexa posible en Galiza unha saída xusta, unha saída galega á crise económica. O que poida pasar en escenarios posteriores, no caso de que haxe un Parlamento galego, no que ninguna forza política obteña maioría suficiente para gobernar en solitario, xa o veremos. Primeiro hai que ver se Esquerda Unida obten representación no Parlamento galego, esa é a primeira incógnita, pero xa o veremos. En calquer caso, o Bloque Nacionalista Galego, o que ten perfectamente claro é que nese escenario calquer acordo do goberno vai estar supeditado a un programa que marque un cambio de rumbo nas líneas que acabo de definir. Se me permite que o resuma ademais en dúas frases, dado que fixo mención a Esquerda Unida. Por exemplo, o BNG non vai facer o que fixo Esquerda Unida en Extremadura, entregarlle o goberno ao Partido Popular. O BNG non o vai facer, pero tampouco vamos a conformar un goberno para aplicar recortes antisociais como se está facendo en Andalucía. É dicir, o BNG vai ser decisivo, determinante,
para que o cambio que se produza o 21 de outubro sexa un cambio que se traduce en políticas realmente alternativas, en políticas realmente diferentes, porque nós non vamos a concurrir a estas eleccións ca ambición de que quítate tú para poñerme eu, ca ambición de que quero esta consellería e ver se sacamos tantos votos para ter esa consellería. Non é o que nos motiva nestas eleccións, o que nos motiva é facer posible en Galiza un cambio profundo na orientación das políticas públicas para que sirva as necesidades das maiorías sociais e sirva para profundizar no autogoverno do noso país. Pues casi ha contestado las dos siguientes preguntas que le iba a trasladar, que le planteaban cuáles eran las líneas rojas o los temas irrenunciables para el BNG para colaborar en un futuro gobierno que eventualmente pudiera ocurrir. Y también hay algunas relacionadas con, digamos, en la jornada postelectoral. Le plantean si el Partido Popular no tuviera mayoría absoluta, si sería partidario de dejar gobernar al Partido Socialista en solitario o reeditar el bipartito. Aluden también a las declaraciones recientes del candidato socialista Pachi Vázquez, que apuntaba la posibilidad de gobernar en solitario con apoyos puntuales y que si esa sería, podía ser una alternativa contemplada por el BNG. Y también en esa misma línea le plantean si no sería conveniente realizar algún tipo de acercamiento para que los ciudadanos visualizaran la unión del Partido Socialista y el BNG como alternativa al gobierno del PP. Vamos a ver, son moitas preguntas, vamos a irlas respondendo. Son varias, sí. Vamos a ir respondendo unha a unha. En primeiro lugar, eu tampouco renuncio a que o BNG goberne solitario. E que o BNG concurre a estas eleccións ca convicción de que as políticas que defendemos son as que máis necesita Galiza neste momento. E, polo tanto, ca vontade de ser por nós mesmos e con estas propostas a alternativa ao Partido Popular. Dito iso, non son inxenuo, bueno, pois pensar en que haxe unha explosión electoral que permita que o BNG goberne con maioría absoluta, pois sería un pouco un signo de falta de realismo político pola miña parte. Pero nós imos a concurrir estas eleccións ca vontade de ser unha alternativa por nos propios ao Partido Popular. E, ademais, cantos máis votos, cantos máis escanos teña o BNG, en calquer caso, máis capacidade vai ter de influir na orientación das políticas no país para que se rixan polos parámetros que intentei explicar ao longo desta intervención. Nese sentido, o BNG o que vai facer é utilizar a súa forza, a forza que a sociedade galega lle dé para apostar por unha nova política económica, por apostar por defender o ensino e a sanidade e evitar a súa degradación e a súa privatización progresiva, como estamos vendo no caso concreto da sanidade, e apostar por reclamar e pular por máis autogoverno para Galiza. Estes son os parámetros. E, polo tanto, calquer escenario posterior, primeiro, hai que analizarlo no seu momento. Eu creo que en política hai que distinguir tempos. Agora, o que toca é que cada forza política explique as súas propostas, que o povo galego as examine e, polo tanto, que dé apoio político a cada proposta que libremente considere. Se logo hai un Parlamento galego que exixe do acordo entre máis dunha forza política, nós temos perfectamente claro que vamos a supeditar, que vamos a poñer por diante, mellor dito, un acordo programático claro que coñece o conxunto da sociedade galega e que vincule claramente ese goberno por diante de calquera outra consideración. E, polo tanto, dos escenarios posteriores xa falaremos, pero esa é a vontade clara determinante do BNG. Si do BNG depende, como dixen antes, non vai gobernar o Partido Popular en Galiza, pero vamos a exercer toda a nosa capacidade de influencia, de determinación, para introducir un cambio profundo na orientación das políticas públicas en Galiza.